Xa estivo con nós na edición do ano 2023 como xornalista local que é nesta cidade e co peso que nos queremos que teñan sempre as xornalistas locais nun foro como este que non somente busca traer ata a nosa cidade as grandes referentes que non habitan esta cidade, que non teñen esa sorte, senón que neste foro sempre queremos que as mulleres que fan xornalismo a diario desde aquí poidan ter, por suposto, o seu protagonismo e vos poidades tamén coñecelas e coñecer o seu traballo. Xa estivo no 23 Alba Moledo, pero algo que aconteceu que acaba de doutorarse en xornalismo, así que temos a sorte de ter con nos a unha doutora en xornalismo. Alba Moledo Ucha, por favor, ocupa o teu espazo no escenario. Boa tarde, xa son tardes agora. Estou contentísima de estar aquí un ano máis, porque cando eu participei por primeira vez en Mulleres que Opinan, tiña 29 anos, ainda era veinteañera, agora xa supero os 30. De feito, foi a primeira vez que eu daba unha charla destas características en pleno brote, ademais da síndrome da impostora da que falábamos antes. Eu creo que a síndrome da impostora vai salir aquí moitísimas veces. Lembro que pechei a charla lendo un fragmento do meu artigo favorito de María Luz Morales, que daquela eu xa andaba enredando moitísimo coa tese. Lembro moitas cousas bonitas daquel día, pero unha das que máis lembro é que a miña amiga e compañeira, tamén xornalista bravísima, do Diario de Pontevedra, Aldara Paz, acompañoume ata o mesmísimo pé deste escenario e seguimos xuntas na vida, e seguimos xuntas no diario, e as dúas, ademais, estamos durante este último ano as nosas criaturas, a súa criatura é humana, a miña en formato papel, pero, polo tanto, as dúas sabemos moi ben o que é non dormir, porque esta tese fíxose en mañás, en tardes, pero sobre todo noites, en moitísimas madrugadas, máis madrugadas das que me gustaría ter que recoñecer. En todos esos momentos en que me deixou facelo, o desempeño tamén paralelo da profesión xornalística, que non é un camiño de rosas. O xornalismo é basicamente unha loucura, pero é unha loucura que merece moito a pena. E iso nin máis nin menos é a historia dunha tese doutoral. A historia dunha tese doutoral é unha amiga que te acompaña. Son todas esas amigas, eses amigos que estiveron pendentes, que respetaron os meus tempos e que souberon estar. É unha tese tamén en unha familia como a miña, que me acompañou en momentos duros da miña historia, en momentos da nosa historia común, pero a recuperación da vida e da obra de María Luz Morales tamén é un pouquiño Diario de Pontevedra. Son os xefes que me comprenderon e que me demostraron o seu apoio, e creo que é ainda máis importante, o seu orgullo, e compañeiros como María Varela, que estou vendo que está aquí, agora mesmo, que me acompañou, fixadevos, ata a mesmísima defensa da tese doutoral na Universidade Complutense o 15 de xaneiro, non se me olvidará na vida. E, por suposto, os meus directores de tese, Ángel Rubio da Complutense, Alberto Pena da Universidade de Vigo, e tamén a historia de profesionais e xornalistas con conciencia como a Susana Pedreira e Diana López Varela, que quixeron que neste foro se fale hoxe de María Luz Morales, que é a gran señora da prensa, pero a historia dunha tese así tamén é o feminismo. O feminismo que me fixo abrir os ollos todas as veces que algún elemento, digamos, masculino me quixo cortar as ás. A historia dunha tese así ten moito que ver tamén con isto, porque se o xornalismo é unha loucura que merece a pena, unha tese sobre historia do xornalismo é unha loucura incomprendida que non só merece a pena, é unha loucura necesaria nun tempo de desinformación, de presas, de inteligencias artificiais, nun tempo no que enterrar a historia para construir unha medida dos intereses capitalistas, machistas e fascistas é demasiado doado. E cada vez hai menos xente que se atreva a mirar atrás para revisar o pasado e as súas consecuencias, e a xente que se atreve non ten tempo, porque nos gusta o cómodo, porque nos gusta o sinxelo e porque nos gusta o privilexio fácil. Así que, non, a min non me dá a gana, teño que dicilo, non me dá a gana, non me dou a gana hai 10 anos, cando me tropecei por primeira vez coa figura de María Luz Morales, e non me dá a gana agora que cheguei ademais ao fondo da cuestión, non? Bueno, non trouxen o ladrillazo porque quería decir como que o teño nas mans, pero imaginádevos, non? Non o trouxen porque pesa bastante para que vexamos a veces que sí que hai historia, non? Que hai moita historia que recuperar detrás destas biografías de mulleres esquecidas. E María Luz Morales precisamente foi moitas cousas, pero
foi unha muller pioneira, pero sabedes sobre todo que foi María Luz Morales? María Luz Morales foi unha muller que opinaba e foi unha muller perigosa, porque se non fora considerada perigosa non tería acabado no cárcere no ano 36, non se lle retiraría o carné de xornalista, non se lle tería prohibido asinar os seus propios libros e artigos, e hoxe o seu nome sería considerado unha referencia ao lado de Julio Camba, por exemplo, nas aulas de xornalismo, porque Julio Camba, ademais, era galego e traballou tamén no xornal El Sol, como María Luz Morales, digo por poñer un exemplo, pero hai moitísimos máis. Así que eu teño que preguntar, antes de vir aquí, cantas persoas sabían quen foi María Luz Morales? Eso sí que me interesaría moito sabelo. Unha, dúas, tres, catro. Vale, e sin ser por min, as mismas? Vale, perfecto. Porque anda que lle dei o coñazo aos meus amigos con María Luz Morales e as miñas compañeiras e compañeiros. Bueno, pois María Luz Morales foi a primeira directora dun xornal no Estado español. Bueno, como a todas as mulleres profesionales que exerceron o periodismo neses anos, estivo duramente invisibilizada. O sea, María Luz Morales, o de que era a primeira directora dun xornal no Estado español era o que parecía no ano 2016, que foi cando eu batín por primeira vez con esta figura. Daquela asegurovos que bastante anónima aínda. Eu decidín dedicarlle o meu traballo de fin de grado e comecei entón a tirar do fío e tirei tanto que me atopei hoxe, 10 anos despois, con que estamos diante dun singular exemplo de xenialidade xornalística do século XX ante, efectivamente, a primeira directora dun xornal en España, que foi La Vanguardia, e ante unha pioneira no eido da... bueno, desde moitísimos eidos do eido do xornalismo, pero tamén dende unha perspectiva feminista, desde unha perspectiva sociopolítica, pero tamén na industria do cine, da literatura infantil, do ensaio, e definitivamente unha muller adiantada á súa época. Como moitas das súas contemporáneas, como dicía, que foron as mulleres que exerceron a profesión desde as primeiras décadas do século XX, María Luz Morales sufriu un proceso de degradación profesional que se alimentou xa de base co ostracismo por razóns de discriminación de xénero que históricamente estiveron sometidas as mulleres, pero neste caso concreto as mulleres xornalistas, e tamén a un proceso de depuración do que foi o xeto finalizar a Guerra Civil. Eu, cando decido abordar esta vida e obra de María Luz Morales nunha tese doutoral, fago cun obxectivo claro, que era recuperar a súa biografía e a súa obra xornalística completa. Eu non entendía unha tese sobre a figura de María Luz Morales que non abarcase todo o seu periplo vital e profesional. E houbo, naturalmente, non podía ser de outra forma, que me quixo disuadir disto. Eu lembro, moi nítida especialmente, dous consellos de dous homes distintos, que ademais vou a citar textualmente co rigor propio do xornalismo, tamén no seu idioma orixinal, como non, hai que conservar estas frases inspiradoras, maravillosas, masculinas para a historia. Cito, frase masculina inspiradora número 1, decía así: se non eres capaz e tes que deixalo, deixa ou non o fagas. Frase masculina inspiradora número 2, abarcar un siglo entero en unha tesis es demasiado. ¿Estás segura de esto? Es mejor que te ciñas a un período concreto máis corto. E que fixen eu con estas frases? Bueno, pois o que fixen foi isto. Puxenlles un marco dourado, precioso, para telas aí sempre, miralas, e lóxica, naturalmente, non facerlles nin caso. E, bueno, pois seguín co meu, non? Co cal, a meta foi o ter a primeira biografía que aborda a totalidade da traxectoria vital e profesional desta muller, sen lagoas temporais, sen imprecisións, que eran moitas, teño que dicilo, e moi amplas ao comezo desta investigación, e como consecuencia, pois temos ese percorrido histórico a través dun século enteiro, porque María Luz Morales viviu entre finais do século XIX e finais do século XX, ademais como xornalista mantívose activa hasta 1980, que foi o ano no que morreu, pero prácticamente estivo traballando toda a vida. Entonces, neste sentido, había que articular un pouco o relato da súa vida, había que contextualizar, había que interpretar a súa obra, había que poñela en valor. Outro gran obxectivo tamén era recopilar a súa obra xornalística completa nos grandes medios de comunicación nos que ela traballou, que foron El Hogar y la Moda, La Vanguardia, El Sol, Lecturas e Diario de Barcelona. E tamén había que dimensionar a súa relación con Galicia. Eu quería contribuir a esa reasimilación da figura de María Luz Morales como parte do xornalismo galego,
bueno, tamén quería facer moitas cousas, como vedes, quería abordar tamén outras facetas pioneiras súas, a literatura infantil, a industria do cine, a súa faceta como escritora, como traductora, como conferenciante, e quería conectar esta figura coa súa historia familiar tamén, porque as súas raíces non se coñecían, quería conectala co seu legado, en definitiva, bueno, propoñíame achegar datos de valor á historia do xornalismo feito por mulleres. Ao inicio desta investigación, como vos digo, había moitas incertezas, tamén como adoito correr no caso das biografías esquecidas de mulleres que ás veces non interesa rescatar, tamén había moitos mitos. Eu preguntábame se foi en realidade María Luz Morales a primeira muller en dirixir un xornal en España, un xornal de tirada nacional, porque, bueno, esta é a pregunta de investigación da que eu partín para verificar a miña hipótese, porque era algo que se dicía, pero non estaba, digamos, científicamente demostrado, non? Por lo tanto, demostrar isto constataba un fito na historia do xornalismo feminino español. E outra premisa era tamén que a actividade de María Luz Morales no xornalismo trascendía o ámbito cultural, no que as pequenas investigacións previas que abordaron a súa figura adoitaban encasillala, non? Adoitaban encasillala como unha xornalista cultural. Eu quería demostrar que había ideoloxía no seu traballo e, bueno, isto é algo que moitas veces se invalidou e se menosprezou neste caso, pero tamén no caso de cada vez que se intenta abordar biografías de profesionais históricas do xornalismo. Estas que están na pantalla, que vedes aquí arriba, son todas as preguntas ás que tiven que dar resposta, bueno, e tamén moitas outras que xurdiron polo camiño. Que pasou? Que, bueno, pois 7.080 documentos despois que busquei por toda España en arquivos históricos, despois de poder atopar por fin tamén a familia Morales. María Varela está sorrindo porque sabe moi ben do que falo, sabe moi ben a ilusión que foi en certos momentos da historia decir teño isto. Bueno, ela, ademais, a todo isto que non tivera fillos, non tivera descendencia, co cal foi doblemente difícil. Bueno, atopeime eu aí viaxando entre Madrid, entre Galicia, entre Barcelona, e puiden confirmar, pois, por fin, a miña hipótese, todas esas preguntas que me levaba unha década facendo, e puiden poñelo por escrito. Eu atopeime cunha obra perdida na historia do xornalismo, escasamente abordada, que, ademais, foi moi custoso recopilar e procesar. Son 60 anos de produción xornalística e tamén abordei a obra literaria. Ela comezou a súa andadura profesional nun momento, ademais, no que no xornalismo quedaba todo por facer e participa, non só asiste, senón que tamén participa nesa transformación profunda dos medios de comunicación naquel momento. Entón, as mulleres, a feminidade, o feminismo, tamén a evocación de Galicia, que era a súa terra natal, como selo de identidade, esténdese ao longo de toda a súa produción, na que inevitablemente acabase producindo tamén un antes e un despois ao remate da Guerra Civil, porque foi depurada, entón tiven que diferenciar tristemente esas dúas etapas da súa trayectoria marcadas tamén por esta barbaridade. Como vedes, pois, bueno, para que aburrirvos, non, cos números, pero 1.100 pezas xornalísticas, 103 cabeceiras, 94 cartas, 24 fondos, unha fonte familiar, unha locura absoluta e completa. Pero valeume para decir agora mesmo que xa non hai dúbidas na vida e na obra de María Luz Morales, e sí que foi unha feminista, e foi unha xornalista, e tamén foi unha opinadora, das máis perigosas, ademais. Así que imos coñecela. María Luz Morales naceu o 23 de abril de 1980 nunha casa burguesa da parte alta da Coruña. Quixera recalcar isto do 23 de abril de 1890 para simbolizar ata que punto foi difícil recuperar esta biografía e ata que punto se pode chegar a perder na historia a biografía dunha pioneira brillante. Porque cando eu comecei a abordar esta cuestión había discusión sobre a data de nacemento, que vaya, non? Ainda hoxe, de feito, sigue circulando de xeito erróneo na Wikipedia, grandísima fuente que contribuye muchísimo a la historia, como todos sabemos. Sigue estando mal, por certo, a ver se alguén o cambia, non vou ser eu, xa vos lo digo. Bueno, sí que é certo que algún estudo previo tomaba por bo o 1 de xaneiro de 1889. Seguimos atrás. E tamén, bueno, pois outra xente dicía que 1898. E tamén se adoitaba empregar un recurso moi fácil que decir que nacera a finais de século e xa está, non? Pero claro, isto, ubicar a data de nacemento nunha biografía é fundamental, precisamente para situala nun marco teórico, porque
claro, isto é importante a hora de decir en que momento viviu ou en que momento vital estaba transitando cando escribiu según que cousas, non? Ademais, nun momento no que España pasaron moitísimas cousas, unha diferencia de 8 anos significaba moito, non? Bueno, detrás de moitas cábalas, conseguín documentos, conseguín partida de nacemento, conseguín partida de bautismo, así que 23 de abril de 1890, por favor, vale, 23 de abril de 1890, xa non hai dúbidas. Ela foi tamén, bueno, a quinta de 5 irmás, 2 deles faleceron na nenez. A infancia e a mocidade destes 3 irmáns sería un pouquiño inestable tamén polo traballo do pai, que era José Morales Juliá, que era un alto funcionario da Administración de Facenda no Ministerio, bueno, na Administración do Estado do Ministerio de Facenda, e pasou toda a vida avisando por España. De feito, o home chegou a gobernador de Ávila, e Morales era galega de sangue, porque o seu pai era de Alicante, pero a súa nai, Zoé Godoy, aínda que nacera en Madrid, era galega, era filla de Ramón de Godoy e Romai. Estas raíces, ademais, tiñan un certo componente, unha certa ascendencia nobiliaria, e contribuíron a forxar nela un orgullo galego xenuíno. Dicíame o seu sobrinho en Barcelona, hai xa uns anos, que María Luz Morales era unha gran señora que tiña orgullo de descender de familias antiquísimas galegas e que descendía destas dúas familias, dos Godoy e dos Romai. De feito, o poeta Ramón de Godoy era irmán da súa nai, e a nai de María Luz Morales era precisamente tamén amiga de Emilia Pardo Bazán. Isto quere decir que María Luz Morales e a súa nai pasaron na Coruña, cando María Luz Morales era pequena, pois certos momentos a carón de Emilia Pardo Bazán, e isto significa tamén que Emilia Pardo Bazán foi unha das súas primeiras influencias literarias. A casa natal, de feito, de María Luz Morales na Coruña consérvase hoxe en día. Que pasa? Que está convertida nun hotel. Eu non sei isto como puido pasar un pouco desapercibido, non sei se se sabe que é a casa de María Luz Morales, pero, bueno, que saibades que aí está. María Luz Morales chegou a Barcelona en 1910 e ali comeza xa a estudar no Instituto de Cultura e Biblioteca Popular per la Dona de Francesca Bonmesón, que era unha institución na que por primeira vez puido acceder libremente a unha biblioteca, que parece mentira, non? Que as mulleres pois non tiñan liberdade de acceso a este tipo de institucións, e ali estudiou idiomas. Esta institución estaba pensada para as obreiras, pero comezou tamén a abrirse ás fillas da burguesía catalana. Este ambiente todo contribuiu a formar en Morales unha personalidade liberal que máis tarde veríase reflectida de forma recorrente en moitos dos seus artigos, nos que a dignificación do traballo feminino, por exemplo, a emancipación da muller, terían unha importancia moi importante como trascendental, como imos a ver despois. Alrededor do ano 14, cando está a Primeira Guerra Mundial, ela tiña 24 anos, traballaba facendo adaptacións pioneiras para unha colección que se chamaba Las obras maestras al alcance de los niños, de editorial Araluce, dunha editorial catalana. Isto quere decir que ela adaptou títulos como Cuentos de Grimm, como Los viajes de Gulliver ou como La Odisea, por exemplo, o cal significa que a primeira vez que os nenos españois leron estes contos foi a través dunha adaptación de María Luz Morales. No ano 1920, quebra o Banco de Barcelona. Isto quere decir que a familia de María Luz Morales arruínase como moitas das familias da burguesía catalana. E no ano 21 é cando a revista El Hogar y la Moda convoca un concurso para elixir directora. Ela preséntase e gaña o concurso. E a raíz disto teño motivos para crer que tamén foi directora durante unha etapa da revista Lecturas, que é a revista Lecturas de hoxendía que todos coñecemos, o que nos anos 20 era un suplemento literario, fixadevos, de El Hogar y la Moda. Morales nestes anos iría desenvolvendo unha carreira brillante na década dos 20, na década dos 30, chegaría a simultanear o seu traballo en El Sol con La Vanguardia, e ainda que en maior medida só a deixaban escribir contidos que na altura estaban tipificados como femininos, ela non fixo nin caso. Forma parte desas xornalistas de principios do século XX que souberon transformar eses lugares tradicionalmente femininos aos que relegaron en espazos para a crítica, para o debate, para o progreso da muller, e ademais traballou con suma dedicación naquelas seccións femininas ao uso da época que ademais comezaban a estenderse nos xornais da altura. Ela quixo, en definitiva, trazar unha comunicación de ti a ti coas súas lectoras, tecer unha rede segura e, abordar dimensións políticas, dimensións sociais, ademais, estreitamente vencelladas aos intereses das mulleres.
e, bueno, igual nos vai soando xa un pouquiño, non? Esta labor transgresora que ainda hoxe temos que seguir facendo as xornalistas desde os estándares da perspectiva de xénero dos xornais actuais. El Hogar y la Moda foi a súa escola xornalística, foi a súa primeira experiencia como directora. Segundo os fondos disponibles, aparece por primeira vez asinando en 1921. Aquí xa vemos un pouco como ese espírito renovador dela, ainda era moi cedo, pero xa comeza a chamar a atención das lectoras. O seu obxectivo, ademais, era abrir a revista a outro tipo de contidos inspiradores, máis alá da moda, máis alá do fogar, pero non sempre foron de todo ben recibidos, porque, claro, isto era a España dos anos 20. En unha ocasión, ela respondía cun artigo a carta dunha lectora que lle pedira que se cinguira máis a temas de moda, que falara máis sobre a moda. E con este texto que vemos aquí, ademais, ela explicaba a lectora, non? Que para ela era a moda, que era un concepto máis amplo que tiña que ver pois tamén coa palpitación del tiempo, non? Decía ela. Ela o que quería realmente é que as lectoras abriran a mente. Elas dicíalles que a moda tamén era el libro, que era la comedia, la película, las joyas, los perfumes, la nueva orientación estética, el arte, la arquitectura, el baile, las cartas, los viajes, las visitas, el claro pensar y el bello decir, que non simplemente eran os trapos. Vemos esa ironía tamén aí final, era moi irónica, hai que coñecer moito a súa obra tamén para saber lela entre liñas e poder analizar os seus textos con unha precisión que moitas veces leva a equívoco, non? Pero ela nunca deixou de escribir acorde aos seus ideais a pesar de todo, porque neste outro artigo, por exemplo, vemos un pouquiño reflectida tamén esa habitación propia da que falaba Virginia Woolf en 1929, pois Morales xa falaba dun rinconcito propio, desa habitación para ler, dun escritorio propio no ano 1922. En a revista Lecturas, que xurde arredor do ano 17, e logo pasa a ser ese suplemento literario del Hogar y la Moda, e despois independízase novamente, pois ela deu a coñecer, como moitos outros autores da época, a súa obra tamén máis literaria por entregas, e ademais aquí, en Lecturas, experimentou moito con outros xéneros periodísticos, fixo tamén entrevistas, fixo reportaxes. De feito, este texto pertenece a unha entrevista que lle fai a actriz argentina Pepita Díaz Artigas, bueno, vese pois un pouco como ela transmite todo iso, non? E como vemos, pois, quero dicir, igual non era o que se esperaba de unha sección ou dunha revista chamada El Hogar y la Moda. Ela abriu camiño nestas revistas e nestas seccións tipificadas como femininas, quiso introducir novas ideas alonxadas dos tradicionalismos ás lectoras españolas e ademais puxo as dinámicas familiares da época en tela de xuízo, quiso abrir debates, transmitiu uns ideais ademais de modernidade avanzados para a época. Isto comezou a facelo en El Hogar y la Moda en Barcelona, pero despois fixo tamén en El Sol, en Madrid, cando se lle ofreceu dirixir a sección La Mujer, el Niño y el Hogar. O sea, parece monotema todo, non? Na vida desta muller. E figurade o que podía sair de semellante sección, non? De La Mujer, el Niño y el Hogar. Iso que estamos falando dun dos xornais máis progresistas do Madrid da época. Pois, bueno, saíron estas cousas. Hai que decir aquí que a través dos libros e das primeiras publicacións feministas pioneiras en España, a primeira década que foi alrededor da primeira década do século XX, divulgáronse moitas veces a través dos xornais e das revistas, non? E as españolas de clase privilexiada foron un pouco as que puideron acceder primeiramente a todos estes contidos, que eran as que viñan moito das correntes europeas que chegaban sobre todo de Gran Bretaña, e a prensa, para ben ou para mal, como sempre, non? Ia converterse nun axente difusor deste movimento, e ademais con suma importancia. Este movimento ademais estivera consolidando tamén a súa identidade desde finais do século XIX. E no ano no que nace María Luz Morales, que recordemos que a data era o 23 de abril de 1890, os términos feminismo e feminista íanse popularizar tamén para describir estas campañas que viñan de Europa. El Sol era o chamado xornal da intelectualidade naquela época, fundárase con ansias renovadoras e despois, nun segundo impulso por reformular un pouco os seus contidos, foi cando incluiu a sección La Mujer, el Niño y el Hogar para chegar ao público feminino en España. O que lles pasou a estes señores que gobernaban El Sol é que foi María Luz Morales quen se encargou desta sección, e digamos que o seu concepto de La Mujer, el Niño y el Hogar era un pouquiño distinto. En primeiro lugar, aínda que hai quen quere apartar a María Luz Morales da súa dimensión feminista, eu atopei nos seus textos
creo que só facía falta lela con un pouco de atención, non? Moreas de referencias explícitas, ademais, ao termo feminismo, e sobre isto ela reflexionou ao longo das décadas, non foi un concepto menor. Por exemplo, este que vedes aquí é un fragmento dun texto do ano 1927, ela di textualmente que los muros de la Casa Española fueron durante largos años cárcel del espíritu de la mujer en España. Sigue diciendo, el trabajo con las responsabilidades que de él nacen es lo único acaso que nos diferencia a nosotras, mujeres de hoy, de las mujeres de ayer, nuestras abuelas. Todas las predicaciones de todos los antifeministas del mundo no lograrán que dejara de ser esto que es. Y dice, las mujeres de España hilan su rueca todas, pero esta vez es para libertarse a sí mismas. Fixadevos, non? Unha muller nada feminista. E tamén falou do dereito das mulleres a unha educación igualitaria, especialmente no ámbito universitario. Ademais, neste artigo que vemos aquí, ela indignábase moito con que os directores de hospitais de Londres querían vetar naquele momento o acceso á carreira de medicina ás mulleres. Ela sabía que o que pasara no mundo ia ter sempre repercusión directa ou indirecta nos posibles avances ou retrocesos, sobre todo retrocesos en España. Entonces escandalizábase moito, non? E era unha activa observadora tamén do que pasaba internacionalmente. E decía, esto está pasando en la Inglaterra que concede el voto político a la mujer, en la Inglaterra de las aviadoras, de las arquitectas, en la Inglaterra que vio a las mujeres cargar con responsabilidades durante la guerra. E decía, ello en la Inglaterra en la que nació Isabel Blackwell, señor, es posible. En El Sol tamén falou de referentes morales, ademais como as outras autoras da época, como as que se atreveron, non? Tivo as súas contradicións no que respecta ao feminismo, naturalmente, porque entón todo era novo nisto, e ademais o patriarcado utilizou moitísimo esa baza das feministas chillonas, pero soubo ver ela a importancia daquelas chillonas e o precedente que estaban sentando. Ela, por exemplo, abordou neste artigo que vemos aquí, por exemplo, pero en moitos outros, a unha destas referentes que foi Emmeline Pankhurst, que era unha sufraxista. En todo o seu burguesismo, ademais, María Luz Morales, sin embargo, sí que recoñece que solo por aquella vía de violencia se ha podido llegar a este cauce de serenidad, solo a través de aquel ridículo se alcanzó este respeto, solo porque existió una áspera Mistress Pankhurst puede existir una ponderada Miss MacDonald. E decía, con todo el ridículo que cargó a sus hombros y alivió los nuestros. Morales, ademais, escribiu moito sobre biografías de mulleres pioneiras, foi paradóxicamente isto unha constante no seu traballo, non? Ela xa recuperaba biografías naquela altura, unha delas, por certo, foi Marie Curie, a quen lle fixo, ademais de anfitriona en Madrid, lle fixo unha entrevista. E María Luz Morales, como se adoita decir, era unha xornalista de corpo enteiro, era unha xornalista vocacional, con principios, ela coñecía moi ben, ademais, a súa profesión, e tamén escribiu moito sobre xornalismo e sobre as dificultades que atravesou como muller pioneira. No ano 28, ela lembraba como cando comezou unha profesión facendo crónicas de moda, ela decía, yo ingenua e quijotesca de mí me obstinaba en liberar a toda costa de la estulticia o la mala fe de las apócrifas marquesas de X o condesas de A. En aquella época, sus cultivadoras, más de una vez tuve que escuchar de labios del editor correspondiente esta lapidaria y enigmática frase. Sí, sus crónicas son más ágiles, más amenas, más nuevas que las de su predecesora, pero ¿acaso olvida usted un poco que se dirige a la mujer de España? Ella decía, ¿pero quién es esta mujer de España? La mujer de España soy yo, que estoy escribiendo esto, non? Entonces, ela non facía nin caso, seguiu dela, pero cando deu un paso máis, cando quiso xa defender ideais máis amplos, atopouse con que a mandaban calar e decía, despois, cuando aún dentro de mi doble timidez de mujer y de principianta me he lanzado a la osadía de defender un ideal amplio o un pensamiento grande, de proclamar una verdad o protestar de una injusticia, se me ha llamado a bajar la voz y mesurar el gesto. Siempre a pretexto de ser mi espectadora la mujer de España. De un libro profundo o de un estudio serio, oigo asimismo decir que no es para la mujer de España. Ela indignábase con todas estas cuestións, ademais en pleno debate entre a contraposición, non? Ese recurso que utilizaban, non? A contraposición entre o feminismo e a feminidade para desacreditar o movimento, que ademais foi un debate de longo alcance nos xornais da época, coa intención, ademais como hoxe, non? Estamos lo vendo, de desacreditar, de poñerlle paus nas rodas a este movimento, pero entón por unha vía un pouco máis básica.
E como vemos, ela nos seus textos xa utilizaba un pouco a ironía, non? Xa tiña como amplamente superado todo ese discurso para decirlle a todos aqueles que estaban actuando como uns completos cazurros. E decía, ironizaba, non? Dicindo, desde que alguien descubrió el descubrimiento sutil que feminismo bien podría ser masculinismo y se ideó en oponer la sutil oposición a feminismo o feminidad, apenas pasa un día sin que se nos meta el corazón en un puño con motivo de esta para nosotras mujeres tan vital cuestión. E ademais facía aquí unha comparación que a mí fíxome moita gracia no momento, que era fulanita, o sea, como que se decía, ¿no? Fulanita que lee los diálogos de Platón es sin embargo muy femenina. E María Luz Morales decía, era de noche y sin embargo llovía, ¿no, amigas? Para que vexades tamén un poquinho, non, o seu estilo e como ela pelexaba, non? E como non se deixaba vencer, que tamén era moi importante. E precisamente para María Luz Morales, unha das maiores loitas das mulleres, do feminismo, foi a loita contra a guerra, non? Ela decía que as mulleres tiñan que pelexar pola paz, fixadevos como hoxe en día, non? Que está isto tan de actualidade. En 1930 ela decía que o home na guerra xa se superara a si mesmo e que as mulleres tiñan que traballar pola paz dos homes e das mulleres e que esta era a cruzada da muller, decía, la más penosa cruzada, la que debe llevarse hasta el fin con inteligencia y corazón y uñas y dientes y feminismo y feminidad. No marco de todos estes acontecementos, no marco desta revolución absoluta que eran os xornais da época, que pasou? Que María Luz Morales regresou a Galicia, entón recuperou unha parte moi importante de si mesma que tamén articula toda a súa obra posterior. Vedes aquí un texto que empeza dicindo, aquí el río es la ría, el mar, la mar, y dice, centinelas entre la mar y las rías de esta Pontevedra de belleza ensoñada, las islas repletas de misterio. Porque cando María Luz Morales se reencontrou coa Galicia que non volvera a ver desde que era nena, desde que era nova, cando marchou a Barcelona, pois foi en Pontevedra. A primeira vez que María Luz Morales viu a Galicia desde entón, fixo en Pontevedra. Era mediados de agosto do ano 1929, ela tiña 39 anos, ese texto que vedes aí, foron as primeiras palabras que xa como xornalista consagrada escribiu estando aquí en Pontevedra. Morales estivo na cidade o 16 de agosto, celebrábase, fixadevos, algo que no marco das festas daquel verán chamaron o Día da Muller. Había actos que ensalzaban, destinados a ensalzar o papel das mulleres na vida pública e precisamente as mulleres que protagonizaron ese ano foron Concepción Arenal e María Luz Morales. Naquel momento era alcalde de Pontevedra Remigio Evia, acababa de inaugurarse tamén o Museo de Pontevedra en 1929 e tamén se puxera en marcha a Casa de Correos e Telégrafos entre a Rúa García Camba e a Rúa da Oliva. E na Rúa da Oliva, precisamente, Morales participou no seu primeiro acto institucional galego, que foi ni máis ni menos que a inauguración daquela placa de Concepción Arenal. Morales foi a encargada de descubrir aquela placa que se lle dedicaba a la insigne pensadora Concepción Arenal. Ela tirou do cordón e inaugurou esa placa histórica e antes diso participara nunha procesión cívica que percorrera toda a Rúa da Oliva. Podemos, as que somos de aquí, facernos a imaxe mental de toda esa comitiva desfilando hasta a placa, María Luz Morales tirando do cordón, pena dun documento gráfico que aínda non conseguiren encontrar. E a crónica del pueblo gallego precisamente describía un pouco o acto, pero a propia María Luz Morales, moi orgullosa daquela fazaña, non? Tamén escribiu sobre isto no xornal El Sol e ela decía: en una casa de Pontevedra acaba de descubrirse por mi mano sencilla lápida en que se recuerda como allí escribió nuestra doña Concepción Arenal su visitador del preso. En el bello museo que esta ciudad ha inaugurado hace pocos días se guardan versos autógrafos e inéditos de doña Concepción a Méndez Núñez. Ese Día da Muller celebrábase ademais no marco das festas literarias de Pontevedra e pola noite houve un acto. E sabedes onde foi ese acto? Pois ese acto foi no Teatro Principal de Pontevedra. É dicir, aquí, non? E aquela noite María Luz Morales estaba no escenario co director da Coral Polifónica, que era Antonio Blanco Porto, que seguro que nos sona moitísimo, verdade? E con Álvarez Limeses tamén.
Ela asignáraselle un pouco o papel da figura de mantenedora da festa e pronunciou un discurso no que ensalzou a muller galega e no que ensalzou tamén a cidade de Pontevedra. Fixadevos ese vínculo, non? Que a verdade é que eu, antes de estudala, non tiña nin idea. E ademais foi ovacionada aquí, entre estas mesmas paredes. A súa visita a Pontevedra naquela altura tiña unha expectación moi grande, é dicir, ela daquela xa era unha xornalista consagrada e parece ser que foi un éxito. Pero a cousa, ademais, non quedou aí porque a levaron a visitar Sanxenxo, estivo preto da illa de Tambo en Poio e tamén escoitou a salve no mosteiro de Poio. E da illa de Tambo escribiu precisamente que era la máis chica, la máis salvaje, la máis bella. E tivo oportunidade de vela, ademais isto escribiu no ela mesma, tivo oportunidade de ver a illa de Tambo mientras mi barca cruza de Marín a Sanxenxo e las muchachas cantan seguidas de un vuelo de gaviotas. E tamén escribiu sobre a ría de Arousa, ela decía como nadie contó aún el misterio y la belleza de nuestras islas cubiertas de pinos que la luna platea mientras las ninfas danzan en peñas o hacen guiños desde el faro. En esta viaxe galega tamén se reencontrou despois coa súa Coruña natal, ela entrou en contacto co Seminario de Estudos Galegos e foi unha firme defensora, ademais do papel das mulleres no seminario e tamén do idioma galego. Ela, por exemplo, nun dos seus artigos decía: el Seminario de Estudios Gallegos, que tan admirable labor está haciendo porque el espíritu gallego no se pierda, no debe olvidar cómo las mujercitas gallegas de la nueva generación pueden ser sus colaboradoras. E Morales, despois disto, xa nunca perdería o contacto coa terra e nos anos seguintes volvería moitas veces, volvería a Coruña, volvería a Ourense e ao rematar a Guerra Civil, incluso despois da súa traxedia vital, aínda volvería tamén para inspirarse na Coruña e escribir o seu libro Balcón al Atlántico, que é unha novela que ambientou na Coruña, nesa Coruña de finais de século, do século anterior. E teño que decir tamén que Eduardo Blanco Amor, Vicente Risco, Otero Pedrallo, Casares Quiroga, Francisco Fernández del Riego foron algunhas das súas amizades galegas coas que mantivo correspondencia ao largo de moitísimos anos. E, ademais, en Barcelona tamén traballou en favor da causa galeguista a través do Centro Galego de Barcelona. Fixadevos que ela era a presidenta honoraria deste centro e ali impulsaría actos no marco da campaña en favor do Estatuto de Autonomía para Galicia e o 22 de xullo de 1932 ali recibiu aos parlamentarios galegos Castelao e Otero Pedrallo. Con Otero Pedrallo sí que mantivo unha relación moi estreita ao longo de toda a súa vida. O seu arraigo galego era moi forte. Neste texto, por exemplo, que temos aquí, vemos que escribe en catalán unha reportaxe sobre Galicia, sobre o galeguismo. Ela di que durante moitos anos díxose de Galicia que é un pobo que dorme, pero advirte que isto non é exacto, porque as persoas non saben distinguir entre o sono e os soños. Ela decía, Galicia pode ser un pobo que dorme, pero é sobre todo un pobo que somnia. O sea, ela di que hoxe Galicia non durme, que como en todo o rexurdimento, do que Cataluña ademais era exemplo, o pobo que se pon en pé para escoitar mellor, entón estes soños volvense un ideal. Ela di que hai que elevar a harmoniosa lingua a descoñecida dignidade de instrumento literario e filosófico, que é necesario reconstruir, estruturar unha cultura que sexa expresión da alma propia, que é unha alma romántica, pacífica, occidental e atlántica. E remata dicindo, soños que o galeguismo renacente trata de converter en realidades e que tal vez non estea lonxe o día da súa realización. Soños que empurran a acción, a vida, a fe, o optimismo e non serían estériles aínda que non se cumprisen, que non todo é soño nos soños. É dicir, ela, fixademos, este momento de optimismo, de apertura que se estaba vivindo aquí nestes anos. Ela, ademais, arredor de Galicia, do galeguismo, escribiu tamén sobre os documentos de Concepción Arenal que se gardaban daquela no museo, escribiu sobre Emilia Pardo Bazán na Coruña, sobre a casa de Rosalía de Castro en Padrón como símbolos dunha Galicia construída en feminino, porque para ela a verdadeira Galicia en feminino estaba nas mulleres rurais. Ela decía que todas as gallegas, con 2 dedos de frente e unha brizna de sensibilidad, por moi literatas que seamos, sabemos que las verdaderas grandes mujeres de Galicia son aquellas otras ignoradas e humildes. Y decía que de todas las gallegas ilustres es por ello la más grande Rosalía, porque en su voz solloza el dolor de todas estas olvidadas. Ahora, no marco deste ímpetu, deste optimismo que ela estaba vivindo, vámonos a poñer un pouquiño máis escuros, non? Chega o momento máis tenebroso, 1936,
que ia ser o ano de esplendor da residencia de señoritas estudiantes de Barcelona. María Luz Morales era directora desta residencia de estudiantes, era tamén vicepresidenta do Liceum Club de Barcelona, que eran institucións profundamente aperturistas e que ela axudou a impulsar, ademais, crendo nese avance que lle debía ás mulleres. Na vanguardia tamén comezara a traballar no ano 23, ela facía críticas de cine naquel momento. Claramente, ao principio, a vanguardia de María Luz Morales non era tan perigosa porque chamábase Felipe Centeno. Este era o seu pseudónimo. O cine, neste sentido, sería unha das súas grandes paixóns, especializacións dentro do xornalismo. Isto daría para outra conferencia porque aquí hai moitas patas que abordar. E o que pasou foi que as súas críticas chamaron a atención da Paramount Films en Barcelona. Entón, aqueles directivos quixeron coñecer aquel Felipe Centeno. O que pasa é que a súa sorpresa foi cando diante deles apareceu María Luz Morales. Pero, contratárona para traballar na asesoría literaria das que eran as primeiras películas sonoras en España. Ela estivo participando activamente nese momento tan significativo que foi o desenvolvemento do cine sonoro en España. Foi un momento que cambiou todo na historia do cine. O das críticas cinematográficas durou ata 1933 porque ela deu o salto despois á crítica teatral en La Vanguardia e isto naquel momento significaba un ascenso porque o teatro estaba mellor valorado que o cine na altura. En este contexto, por aqueles anos de República, e o que significou tamén a nivel de avance do que foi unha ventá aberta para o desenvolvemento do país, especialmente en materia de dereitos e de liberdades para as mulleres, María Luz Morales coñeceu a Federico García Lorca porque ela fíxolle a crónica da estrea de Doña Rosita la Soltera en Barcelona. El apareceulle na casa cun ramo de flores e cun exemplar de Romancero Gitano asinado. E logo o seu asasinato na Guerra Civil a María Luz Morales xeroulle ademais un trauma moi profundo e reflexouno nos seus artigos da época. De feito, daría para outra conferencia tamén a súa relación con Lorca porque ela pasa moitos anos logo buscando unha obra da que Lorca lle falara e que xamais encontrou. Cando estourou a Guerra Civil no 36, o conde de Godó, que era o propietario de La Vanguardia, atopábase casualmente fora de España. Así que non había mando no xornal porque Gaciel, que era o director, tivo que fuxir. Entón, foi aquí cando o Comité Obreiro, para que non incautaran o xornal, decidiu que a mellor opción era que María Luz Morales, que coñecía ademais absolutamente todo do xornalismo, asumira a dirección. Seguramente deberon pensar aqueles todos daquele Comité Obreiro que a dirección de María Luz Morales iba a ser figurativa, pero na tese, despois de investigar, tamén quixen rebater un pouco esta concepción da súa etapa ao mando de La Vanguardia, que durou ata o ano 37. Ela exerceu unha dirección activa, de feito hai un documento da época asinado polo propio conde de Godó que di que mentres Morales estivo ao mando, ademais en plena guerra, o xornal non sufriu perdas económicas. En cartas que rescatei, ademais, vese tamén claramente como ela lle pide favores aos seus colegas de profesión para que sigan colaborando co xornal, para que lles manden as opinións e ela logo xa había como lles ia pagando. É dicir, fixo todo isto para que o xornal puidera sair todos os días. Foi unha verdadeira dedicación pura por vocación. En ese momento da historia foi cando María Luz Morales se converte na primeira directora dun xornal de gran alcance en España. Isto, lóxicamente, claro, tiven que demostralo na tese, que era un dos obxectivos, entón, fixen un pouco a partir do Rexistro Oficial de Xornalistas do Franquismo e tamén do estudo, do análise dunha morea de cabeceiras de trayectorias de mulleres xornalistas da época. Pero, claro, o 20 de febreiro de 1940 é cando a gran señora da prensa desaparece da historia do xornalismo. Esta é a data na que os franquistas deteñen a María Luz Morales en Barcelona. Ela pasa por unha auditoría de guerra. O expediente da auditoría de guerra é o documento que vedes na imaxe do centro, aquí detrás miña. O que pasou foi que o 3 de xuño de 1939, José Escofet, que era un compañeiro seu de La Vanguardia, deu o seu nome nun interrogatorio e meterona na cárcel de Les Corts, en Barcelona, que era realmente un convento no que hacinaban as presas. Ela estivo ali 40 días e puido sair grazas aos avais que conseguiron recopilar os seus amigos e as súas amigas, entre elas Elisabeth Mulder e outros moitos que se implicaron en poder sacala da cadea.
Acusábana de ser directora de La Vanguardia durante o período do Vermello, así que interrogárona e quen sabe cantas cousas máis, ela nunca quixo falar moito do tema e psicolóxicamente foi algo que a marcou moito. E cando saiu do cárcere, retirouselle o carné de xornalista, prohibiuse exercer o xornalismo e a súa asignatura nunca volveu a pasar a censura. Se vedes ademais un tachón na imaxe que está por aquí, o que hai debaixo dese tachón é o nome de María Luz Morales, tachado en vermello, ademais, polo censor de turno. Forma parte do borrador dun libro que a traducción dun libro de Andrés Mourois, porque ela tivo que dedicarse moito á literatura tamén neste período, porque cando saiu do cárcere tivo que refuxarse un pouco neste mundo editorial, pero seguiu escribindo clandestinamente, non vai a despensar. E creou ademais a editorial Surco e puxo o nome dun sobrinho. Nesa época, hai que destacar moito que escribiu unha cantidade inxente de obra literaria e incluso enciclopedias que hoxe son bastante descoñecidas e que están descatalogadas e perdidas polo mundo. E seguiu traballando no xornalismo con algúns pseudónimos e sorteando tamén a censura ata que a cousa se abrandou un pouco. E máis tarde, nos anos 40 xa longos, foi cando comezou a traballar en Diario de Barcelona, onde estivo ata a súa morte. De feito, na fotografía que vedes arriba, ela está con persoal da redacción, segue sendo a única muller no medio deles, hai cousas que nunca cambian, pero máis ben aquí xa só escribía sobre teatro e sobre moda, e logo xa foi se pasando máis hacia o teatro, porque se desencantou moito tamén co mundo da moda. Ela decía que era un mundo de intereses creados. E chegados a este punto, no que xa pasaran bastantes décadas, María Luz Morales consigue regresar oficialmente ao xornalismo. Consigue ser xornalista de forma oficial, concretamente o día 29 de marzo, fixadevos, de marzo, de 1978. Isto significa que volveu aos rexistros como xornalista oficial se morreu en 1980, só 2 anos antes de morrer. Ela tivo que esperar a morte de Franco para que isto pasara. Esta data que vedes aquí arriba é a que consta como data de inscripción no rexistro do Ministerio de Información e Turismo, que foi o que autorizou a súa inscripción no Registro Oficial de Periodistas con número 7603 en base a un Real Decreto de 1976, que era o que regulaba esta aplicación da norma de prensa e imprenta. E nos anos anteriores, ela, de algún xeito, xa se intentara reparar algo ao seu honor, concedéranselle algúns premios, algunhas distincións, como o Godolayana, como o Premio Eugenio de Ors, que é, ademais, o que sae no recorte de prensa que vimos aquí abaixo. Tamén se lle concedeu o Lazo de Isabel a Católica, entre outros, pero nunca se fixo nada por recuperar realmente a súa vida e a súa obra, e tristemente o recoñecemento máis significativo foi o último que recibiu, que ademais de que foi unha das homenaxeadas no ano 78 coa súa reincorporación a este rexistro de xornalistas, porque ela pediu a súa rehabilitación na profesión, foi ela que a pediu, non lle viñeron a tocar a porta e dicirlle: María Luz Morales, te apetece volver a ser periodista? Que en el franquismo ahora isto nunca sucedió, así que ahora te dejamos volver a ser periodista. Pois non, ela pediu a súa reintegración e ademais creo que foi algo que a obsesionou ao longo de toda a súa vida. E foi algo que a marcou moito. E no ano 79, cando ela xa estaba convalecente na súa casa, coa saúde xa moi deteriorada, a Asociación da Prensa recoñeceuna como unha das súas socias fundadoras e dabanlle un diploma, pero que pasa que tristemente ela xa non o puido recoller porque estaba xa moi deteriorada físicamente. E o 22 de setembro de 1980, María Luz Morales morre en Barcelona, ás 5 da mañá, tiña 91 anos. Por ela pasara case un século de historia do xornalismo español e o século máis turbulento da historia de España. Hoxe hai unha praza co seu nome na Coruña, hai outra praza co seu nome en Barcelona, hai un premio de audiovisual tamén que leva o seu nome, pero a súa obra literaria, especialmente esta obra xornalística, creo que intentei facer un pouco de xustiza agora, cando pasaron xa 45 anos da súa morte. Querería rematar dicindo tamén que creo que é urxente recuperar a memoria colectiva das xornalistas do século XX e que de xustiza tamén redimensionar o papel de María Luz Morales na historia e nas aulas das facultades de xornalismo
Eu, quero ser optimista e confío en que a través da investigación con perspectiva de xénero que cada vez racha un pouco máis ese teito de cristal que sempre existiu e que sigue existindo desgraciadamente, pois que as xornalistas españolas que foron as precursoras e que hoxendía son as referentes para as novas xeracións vayan ocupando o seu lexítimo lugar na historia dunha profesión que ademais viviron con verdadeira paixón e da que tan penosamente as borraron. E nada máis, moitísimas gracias. Grazas, Alba, parabéns por ese traballazo, por esa tese que imaginamos despois de escoitarte aquí como efectivamente moi pesada, pero foi unha delicia escoitarte, aparte unha fortuna, coincidiredes comigo en que este ano imos decir que non son 14 relatoras, son 15, María Luz Morales. Se nos deixas, forma parte da familia de mulleres que opinan son perigosas.